Buenas tardes. Imos presentar ahora a continuación, máis que presentar, facer un pequeno homenaxe a unha publicación que había no Concello por aquel entonces de Cervo, que son estes números que teñen a mão, originales, que eu descubrín fai pouco tempo, fará a lo mejor 4 meses, máis ou menos, a través de Brais, lo conocedes, que temos aquí na mesa. Brais, o xerente de Espomar, actualmente faloume desta revista, que se facía años aquí, que era unha especie de crónica social, cultural, económica, un pouco dar caña a todo o mundo, revista punzante e con colaboradores además de luxo. Entonces, bueno, na biblioteca temos estas revistas, temos algún número e puiden leer, investigar. La verdad que auténtica pasada, son 24 números, creo recordar, que chegastes a publicar con colaboracións de xente moi importante na Mariña en temas culturais, tanto escritores, moitísimos moi coñecidos, como pintores, muchísima participación, cronistas, daquela tamén, non? La verdad que dá gusto vela e como está documentada todo el traballo que hai, e pareceume interesante nesta feira do libro falar un pouco de isto, que mellor con dos das persoas responsables por aquel entonces de esta publicación que temos aquí na mesa e que aceptaron, e que les agradezco que veñan a falarnos un pouco da revista e de aquela época, ¿no? Que son Emilio Legaspi y Manuel Nebril. Gracias por estar aquí. A Diputación, non recordo el año ahora mismo, pero publicó todas estas revistas en formato, bueno, teslo aquí mellor, aí se ve, todos os números tipo super humor, ¿no? Con unha portada máis de madera, preciosa, encuadernación moi chula, e moita xente non la conoce, selo porque falei con xente e hai quen non sabía de outra sí, pero hai quen non sabía de isto, e é bueno que nos recorden un pouco todo aquilo, porque hoy en día nos está facendo isto. Se se fixera sería moito máis fácil por as novas tecnoloxías. De que entonces era máis complicado, había que buscar xente, falar con xente, eu creo que era nada que ver, ¿no? De todo ese traballo invito a que nos falen Emilio Legaspi y Manuel Nebril. Gracias. Emilio, nós últimos... ahora sí. Non é culpa miña, en todo caso será de quen controla os aparatos. A ver, en todo caso, o noso que queremos hoxe expoñer aquí un pouco era como se facía o trasno, algúns dos temas que se trataron nel, que están aí escritos, e tamén porque sigue tendo vixencia, e unha das razóns pola que tiña vixencia precisamente porque estaba feito con unha tecnoloxía non digital, sino analóxica, e hoxe se pode ver aí. Moitas cousas que hoxe hai en internet a través de blogs ou a través de twitters ou a través de tal, seguramente que dentro de 30 anos non teñan a mesma posibilidade de facer unha reflexión sobre eles, non? Ben, a revista esta publicaba un colectivo de Burela que se chamaba Colectivo Cultural Buril, que lamentablemente pois deixou de funcionar hai uns meses, pois porque todo o asociacionismo está deixando de funcionar porque estamos noutra nova era, non? Supoño eu que será por eso. Algún día, porque os humanos somos seres gregarios, haberá que volver outra vez a facer asociacionismo para reclamar cousas e para facer actividades que son necesarias para vivir en sociedade, non? O Trasno publicouse desde novembro de 1985 a maio de 1990. Naqueles momentos era o Concello de Cervo, é dicir, que Burela formaba parte do Concello de Cervo, non? Calquera dos que traballaron naquele momento na revista poderían estar hoxe aquí, pero bueno, estamos nós por circunstancias, nos chamaron a nós, non sei se porque era máis fácil ou porque nós tamén fomos algúns dos que nos mantivemos ao largo de toda a súa historia, non? En primeiro lugar, quixera destacar que a tecnoloxía daqueles tempos, explicar como se facía a xente de hoxe debe de ser algo difícil de entender. É como explicarlle a un rapaz que os teléfonos antes había que marcalos así dándolle a un dedo, non?
porque hai moitos que pensan que os teléfonos foron sempre como os que temos agora na man, así con pantallita e sin botóns, etc. ¿no? Entonces os ordenadores había poucos, a maior parte dos textos tecleábanse en máquinas de escribir e tecleábanse varias veces. A veces dábanos os textos escritos a man e nos tecleábamos, e logo despois ese papel levábamolo á imprenta neira, a maior parte deles, en donde ali os tiñan que volver a teclear para facer unhas planchas, e desas planchas pois salía unha rotativa e se publicaba. A publicación, a pesar de todo eso, salía cada mes puntualmente, non? Non había teléfono móvil, evidentemente, non había Facebook, non había Twitter, e a tecnoloxía era esta que había, e por eso estaba en papel, pero a mellor por estar en papel se pode conservar durante máis tempo que por estar en números na nube, non? Evidentemente a revista e o traballo este non se podía facer sin un equipo por detrás, e o equipo foi moi amplio ao longo dos 15 anos, non? As persoas que fixeron posible o trasno, queríamos aproveitar esta ocasión para polo menos nomear seguramente que algún quedarános por aí, pero nomear a todos aqueles que máis traballaron ou que máis colaboraron durante estes 5 anos, uns en máis números, outros en menos, pero que sí estuveron aí e que gracias a eles se puido facer ese traballo que xa digo que era moi complicado e que se necesitaba moitas horas de dedicación, e que todos eles traballaron sempre sin ningún tipo de interés, nin económico nin personal, non? Había unhas persoas que estaban na xestión económica. A xestión económica consistía sobre todo nunha labor moi dura, que era ir polas tendas de Burela, polos comercios de Burela, polas empresas de Burela, de Burela e de Cervo, de San Cibrao, para que nos aportaran a través dun anuncio pois o diñeiro para poder editar a revista, non? Nesa coordinación estaba Xesús Benpernas, Tomás Cabarcos e logo Xosé Álvarez Álvarez. Na coordinación estábamos Xosé Manuel Nebril e que ambos fala, Emilio González. Depois había unha axencia chip en donde colaborou un mogollón de tempo, uns máis tempo que outros en máis números, etc. Pero eu vou nomear a Fausto López de Arriba, a Aníbal Otero, a Xosé Manuel Rey Barcia, a Brais, a Xosé María González Barcia, a Conchi Camacho, a Juan José Mediante, a Juan González Pérez, a Pedro Chaupolo, Carmen Panizo Borao, Bríxida Pino Lestao, Manolo Parga, Carlos Martínez, Marí Fra Rico. Había tamén unha sección de xente nova que empezaran Carmen Mediante a Tomás Cabarcos Jr. E en deportes, que era unha sección moi interesante que durou ao longo de todo o tempo, e que moita xente compraba o trasno porque as súas fotos salían cando ganaban campeonatos e cosas destas, sobre todo en Fubito e en todo isto. E ainda outro día teño unha anécdota que contar, que un xogador de Fubito daqui de Burela me dice: oye, cando se enterou de que desaparecera o Burela, dice: oye, que eu teño exemplares do trasno na casa. E a mí me sorprendeume moito. E dice: sí, porque eu compraba todos nos que salían ao meu equipo de Fubito, non? E nesa sección traballaron Alfredo Borrajo, Julio López e Xavier Carballeira. A fotografía, especialmente foto Sergio, foto Javier, Tito Mon, Marcelino. Unha das seccións para min máis bonitas e que teñen máis trascendencia, ou que poden ter máis trascendencia histórica, son as contraportadas do trasno. Nas contraportadas hai verdadeiras obras de arte feitas por Xosé Vizoso, por César Maseda, por Francisco Amat, por Rosa Vázquez, por David Bartolomé, por Suso Peña, falecido home, un pintor de Ribadeo, por Xosé Blanco López, tamén, un diseñador da fábrica de Sargadelos. E depois houve outras colaboracións que había, que a xente facía desinteresadamente en diferentes apartados ou seccións, como Lalo Gradeille, Francisco Vera Casás,
Fernando Montañés, Emilio Insua, José Alonso, Xavier Rivera, Mario Nogueira Rey, Gerino Núñez e Hernán Naval. Estes dous últimos, por desgracia, desaparecidos, non? Xa os nomei antes, pero penso que hai que volver a decilo. Outros que facían, estes era a xente que facía o traballo, pero que realmente tamén nos aportaba os medios necesarios para poder pagar esa publicación eran os anunciantes e os puntos de venta, non? Aí tamén hai outra historia, ver a xente que se anunciaba, e aí se pode comprobar a actividade económica que había naqueles momentos en Burela, e ver as que siguen agora e os que desapareceron, e sobre todo as librerías, os puntos de venta. As librerías desinteresadamente pois mantiñan ali os exemplares, os cobraban e nos daban despois os cartos, etc., sin ningún tipo de interés en este caso, non? E tamén, moi especialmente, quen editaba ou quen editou a maioría dos números, que foi a imprenta Neira de Viveiro, en donde temos pasado pois moi bons ratos mentre facíamos este traballo. Ben, como estaba estruturada a revista esta e que podedes atopar nela? Había seccións, había unha editorial, pola nosa banda se chamaba, en donde cada mes pois se falaba dábamos a nosa opinión sobre os temas que logo despois se iban a desenvolver na revista. Había un informe tamén que o facía esta xente da Axencia Chip. Ese informe sempre era sobre cousas que naquel momento estaban no candelero en todo o concello. Podía ser de urbanismo, de cultura, social, de sanidade, etc., non? Ahora comentarei un pouco algúns dos contidos que podedes atopar nela, non? Había unha sección que se chamaba O que está na rúa, que era moi famosa. Podíamos dicir que era unha cousa parecida aos tweets de hoxe, o que pasa que chegaban con un mes de retraso, non? Pero eran pequenos discursos ou pequenos textos críticos sempre en función das cousas que estaban pasando nese momento no noso concello, non? Había tamén unha sección de sociedade política, de entrevistas, en donde, bueno, hai entrevistas con Díaz Pardo, por exemplo, con Rivera Casás, co primeiro director do hospital, etc., non? Había tamén unha sección de ecoloxía. Naquel momento a ecoloxía non era... Estamos falando de hai 30 anos, non? Non é unha cousa de agora. Pero nós tiñamos xa unha sección de ecoloxía, de cultura, de deportes, que xa non me hai antes, de música, que facía esta xente nova. E, bueno, algúns dos contidos que podedes atopar dentro destas seccións na revista, pois vou a pasar a nomealos. Algúns deles ainda siguen oxicoleando os temas, outros quedaron no olvido, pero, bueno, é unha maneira de podermos reflexionar un pouco sobre o pasado para entender este presente e, ao mellor, poder controlar o futuro, que eso xa será moito máis difícil, non? Por exemplo, nos primeiros números podedes atopar a reclamación do hospital. Naquel momento, pensade que cando saleu o primeiro número, en Burela non había hospital. Estaban facendo o edificio. E as primeiras reivindicacións foi para que se puxera en funcionamento o hospital. Curiosamente, fixadevos que en 30 anos pasou-se diso de reclamar o hospital a termos un hospital con funcionamento, e agora que nos lo están quitando e levando para Lugo outra vez, porque antes diso había que ir a Lugo, como agora queren volver a facernos ir, non? Ou, por exemplo, hai un detalle que en marzo de 88 reclamábase planificación familiar para a Mariña Lucense. Hoxe en día eso sería inconcebible, non? Que non houbera agora chamanlle SCOF, me parece, pero naquel momento en toda a Mariña Lucense non había ese servicio de planificación familiar, non? Hai un informe das escolas vellas, que eu non sei se foi a raíz
protestas que se fixeron aquí ou non, despois se amañaron e sabedes que hoxe, ahora mesmo non sei como as utilizadas, pero durante tempo foron utilizadas como centro de desintoxicación ou de atención a drogodependientes e tal, non? Hai temas de urbanismo e todas as polémicas que había. Podedes ver aí, nun deles hai un dos primeiros propostas de plan urbanístico para todo o Concello, que por suposto non se levou a cabo, como nunca se leva ningún deles, non? Porque sempre hai intereses polo medio que evitan que se leven a cabo, non? Hai incluso publicacións de acordos dos plenos do Concello de Cervo. Sobre a xestión da mancomunidade, hai un informe moi interesante que aos de Burela lles pode interesar sobre a construción e xestión do cementerio de Burela, que non gustaba a forma e o modo que se estaba facendo e que, sin embargo, si se levou a cabo, e algo que feito en terrenos públicos acabou en maus privadas e agora xestiona, me parece, públicamente, pero os cartos van para a empresa privada. En fin, aí está un pouco a orixen de toda esa historia, non? Atoparedes moitos, en varios números, a trascendencia e comportamentos de diferentes actores, no caso do Casón, en Alumina Aluminio, que moita xente xa non se acordará, pero foron aqueles famosos bidós, parece ser que contaminados, que nos trouxeron desde Fisterra hasta a fábrica de Alumina Aluminio, que se chamaba daquela, porque era do INI, agora chamase Alcoa, e que, bueno, que xerou problemas e incluso que o propio comité foi despedido, etc., etc., non? A demanda dun tren de laminado para a Mariña Lucense, que se pedía porque era o lóxico que, habendo un material ao lado como era o aluminio, o lóxico era que para dar maior valor engadido, que se construíra un tren de laminado. Non foi posible, evidentemente. As polémicas veciñais políticas pola construción do polígono industrial en Burela, que se quería construir un polígono industrial en Burela, houbera moitísimo follón entre os veciños, aí pode quedar explicado, e ao final de feito non se fixe un polígono, aunque nun polígono como tal, como estructura, aunque, sin embargo, no sitio no que se quería facer é onde están agora un bon número de empresas de Burela ao largo da carretera que sale hacia Foz, non? Tamén o anuncio dun novo faro que acabo de ver aí, un novo faro para Burela, que era neste número, que curiosamente nunca se chegou a facer. Os intentos de montar unha celulosa en Fazouro e as causas que levaron ao fracaso dese proxecto, porque daquela había un movimento bastante importante de veciños en toda a Mariña que se opoñían. Os inicios do proceso de segregación de Burela, aí veredes algúns textos en donde xa, aínda que a segregación se produceu moito despois, aí empeza a falar dos primeiras movidas ou dos primeiros movimentos veciñais para conseguir a separación do Concello de Burela, da parroquia de Burela do Concello de Cervo. Bueno, a historia dos deportes da época, como xa comentei antes, sobre todo de balonmán, fubito. Daquela había unha importante afición ao balonmán, sobre todo en Cervo. Había uns equipos de balonmán, sobre todo en Cervo. A xente do almacén era a que levaba o balonmán, non? E tamén, curiosamente, unha asociación que é moi querida aquí en Burela, que é Tabanca, a dos caboverdianos, que moita xente pensará que de hai pouco, pois non, o nacemento desa asociación recóllese nun dos últimos números desta revista, de como nacera naquel momento e a xente, o movimento que había para manteren as súas costumes e todo eso, non? E tamén, curiosamente, hai no último número, como despedida, un gran músico da Mariña, Hernán Naval, pois fixo un requiem para o trasno, que creo que algunha vez xa foi interpretado aquí en Burela por Roberto, que tamén foi directivo do Buril hasta estes últimos tempos, non?
E, en fin, isto é todo o que podedes atopar aí nesta revista e podemos contar máis historias. Non sei se me quedei algo no tinteiro e tu queres comentar algo, ou se queredes preguntar, pois encantados de responder a todo aquilo que nos acordemos. Eu quixera preguntar unha cousa un pouco con mala baba. A ver, a revista non era só, como acabamos de escoitar, de crítica nin de sátira política e tal, pero sí se metía un poquinho de na chaga incluso a mandatarios da zona. Alguén se picou algunha vez tamén? Alguén se picou? Eso, Sí. Sí, pero lógico. Lógico, era un medio transgresor. Micro. De todas formas era... ¿Ahora? sí. Era un medio transgresor e unha das finalidades era decir o que estaba mal, considerábamos que podía mellorar e a clase dirigente, pois sí, se enfadaba. Eu quería apuntar unha cousa máis para deixalo moi clariño. Menos mal que o trasno que non daba un peso, é dicir, a asociación non lle daba un peso, é dicir, o que se vendía e nos daba a publicidade chegábanos para pagar a edición, vale? Pero era o suficientemente independiente como para permitirse o luxo de facer ese tipo de críticas. De feito, en algúns momentos, desde as institucións nos deron algunha subvención que despois nos retiraron precisamente por ser críticos. No ano, con respecto ao que acabo de decir, amigo, no ano 98, no ano 89, perdón, nos retiraron todas as subvencións que tiñan. Nos deixaron sin ningún tipo de subvención, pero bueno, tampouco, aparte do acto de desprecio, non nos importou moito, porque o trasno era autosuficiente, o que recaudaba en ventas e o que se generaba en publicidade. Seguindo un pouco por aí, a lista de nomes que dixeches foi un pouco extraña porque é moi heteroxénea políticamente, polo menos hoxe en día, é dicir, hai persoas que mencionaches vinculadas a partidos moi diferentes. É curioso. Bueno, é que, vamos a ver, no trasno podía escribir calquera que respetara un pouco as normas de cortesía e simplemente que opinara de maneira libre sin ofender a ninguén, non? Pero claro que había de moitas ideoloxías que naquele momento xa eles tiñan ese e tamén os hai que tiñan un e despois cambiaron, de todo hai por aí que tamén se pode ir vendo. Por que acabou desaparecendo? Igual é unha pregunta un pouco complexa. Por que desapareceu? Sí. Porque nos deu a gana. A ver, son moitos anos, moita presión nos últimos anos, e acabas cansado e optas por dedicarte a outra cousa. Fago, a ver, na editorial do último trasno se explica con claridade o motivo da desaparición. que se poden ver, por certo, nesta portada, nesta fotografía, desde aí é un pouco difícil velo. Pero, aparte da papeleira, onde están os números tirados un pouco como autosátira ou sátira hacia quen a mellor retirou cousas e tal, serían os materiais que usabades para... Sí. Bueno, para facela? Sí, os materiais eran, comentábamos antes, como era de corta e pega de verdad, era recortar e pegar, pero de verdad, e facer traballos manuais. Hoxe en día sería impensable facer unha cousa deste tipo, nin polo traballo que dá, nin porque, bueno, penso que sería impensable. Hai aquí nesta tamén outra. Podes, se alguén ten algunha pregunta máis. Había unha sección que se chamaba O que está na rúa, que sempre eran, pois, aqueles dimes e diretes así un pouco lacerantes que se contaban por aí. E no último número, que está na rúa, era un pouco tamén satírico nese sentido,
non sei se vedes, é unha lingua que está atada, non? Tería sentido facer hoxe unha cousa así, ainda que fose un blog. Pero dicir, hoxe en día a sátira e os comentarios sobre a actualidade local están en Facebook, están en Twitter, están na rede. Facer a mellor un blog ou unha revista digital, ou incluso en papel, deste tipo sería, xa non digo factible, tería cabida a mellor, sería ben recibida, creo. Non sei. Eso habería que sacalo e ver como funcionaba. Hoxe en día as cousas son moi efímeras, non? É dicir, armas un blog ou faz unha revista ou calquera cousa digital e pode ter incluso moita atención, pero non durante moito tempo, non? Hoxe as cousas van moitísimo máis rápidos, o tweet de hai un minuto xa é vello dentro de 5 minutos. Estamos noutro mundo totalmente diferente, non sei se pa ben ou pa mal, pero estamos noutro mundo diferente, non? A ver, eu opino que para facer algo similar en digital o que se facía naquele momento, o que se falla é xente e ganas de traballar. O sea, porque podes facelo unha vez, a segunda vez é máis difícil, a terceira máis e a cuarta normalmente desaparece. Entón, para asegurar unha continuidade hai que querer, ter ganas de traballar e darlle, e cumplir, claro, que era o que se facía con E todo eso gratis. Ben, abrimos turno de preguntas que xa está aberto. Non sei se tedes alguén algunha cuestión que tal. Eu si recordo perfectamente cando eu era pequeno o trans na casa, que na miña casa entraba, en varias da veciñanza tamén. Dan moito nostalgia realmente ler esas cousas. Non sei, a vos xa coñecíades, se non a coñecíades, tedes aquí esta edición que é magnífica. E se sodes de Burela ou tedes algo de vinculación desde hai uns anos, podedes recordar e aprender. Además ten un prezo magnífico que son 25 euros. E non sei se queredes comentar, preguntar, opinar. Permíteme un inciso, e que o trasno non é de Burela, No, era o trasno era do Concello de Cervo. Se vendía no Concello de Cervo e hai temas que afectan a todo o Concello de Cervo. Hai pequeno localista. Era de Burela o colectivo cultural Burí que tiña a súa sede aquí, pero o trasno si non, abarcaba e se vendía en todo o Concello. Hai pequeno localista, pero é totalmente certo. Ben, pues, se non hai ninguén que se atreva a comentar, Non sei se lembrades cantos números vendíais de O Trasno, recordáis? Como? Cantas revistas se vendían mensualmente de O Trasno, lembrades? Cantas editabais? Tiñamos unha tirada, Juan o sabe... Xa non se acorda. Tiñamos unha tirada en torno a 400, 500 exemplares. Solíase vender casi a totalidade, non a totalidade, pero casi a totalidade. En Burela simplemente dúas librerías vendían máis de 200. Librería de Curros e librería Uma. Era moito, había periódicos que non se vendían, iso. Quería destacar un número que se editou extraordinario, que se editou sobre a Mariña, que trae un traballo que nunca máis se fixo, e creo que é o único traballo. Un traballo sobre a creación xeolóxica do Concello. Hai varios números, me parece. Son varios números. Quería simplemente destacar eso, porque é un traballo que hoxe está tan vigente como estaba antes, verdad que nunca se fixo un traballo así. Sí. No, é un único número. Sí, é un único número que realmente se pode dicir que é algo así como unha guía completa e total da Mariña, porque nele está recollido, como tú dices, historia, xeoloxía, praias, hai incluso un listado de restaurantes e hoteles daquela época. É dicir, a verdad que é certo que nunca se volveu a facer en toda a Mariña, ni siquiera a mancomunidade un traballo como ese. E fora un traballo feito pola xente esta que non me é eu antes, sí.
Ben, xa imos un pouquiño máis de tempo que temos aquí a Touriñán e a Carlos Blanco agardando, co cal simplemente agradecer non só ás persoas que nos acompañan hoxe aquí, Manuel Nebril e Emilio Legaspi, sino a todos e todas os que foron membros do Buril, que colaboraron algunha vez no Trasno e a xente que o apoiou, que colaborou ou que o leu. Moitísimas grazas a todos.